Unha nova política forestal pro monte, combater o monocultivo, combater a fragmentación, traballar en colaboración cos latifundios e a certificación forestal. Estas son soamente algunhas das iniciativas que o BNG levará ao Parlamento galego co fin de loitar por un cambio de rumbo na política forestal. Entre estas demandas tamén está poñer freo á eucaliptización, un feito que, segundo Bará, se está propagando en Galicia e que axuda a empresas privadas como Ence. E para nós a clave principal no inmediato como medida máis urxente é poñerlle freo á eucaliptización do país, porque xa as propias cifras, os propios balances demostran que se superou con creces as previsións do propio plano forestal. Nós pensamos que este deseño favorable ao monocultivo está ao servizo de intereses concretos que son os intereses do monopolio pasteiro, por tanto, os intereses de Ence e a política forestal. A xestión do monte e o aproveitamento do monte non pode estar ao servizo dunha multinacional, dunha gran empresa en contra dos intereses colectivos. O BNG cree que é necesaria unha maior inversión na prevención. Dende as filas nacionalistas non comprenden como se gastan na actualidade 100 millóns de euros en extinción e 50 en prevención. Para Luís Bará débense cambiar as tornas e reforzar o traballo das brigadas para que estes profesionais traballen todo o ano. Está claro que o clima é unha realidade xa, o cambio climático, a mudanza climática está aquí, non é algo do futuro, é algo que está aquí, que está cambiando tamén o comportamento, as consecuencias dos lumes, pero hai outros dous factores, hai que combatir o cambio climático, desde logo, pero hai outros dous factores nos que sí podemos actuar dunha maneira clara e decidida, que son a xestión do monte, o cuidado, a atención e a ordenación do monte, por un lado, cambiando este deseño do Partido Popular que favorece intereses privados, concretamente o monocultivo de Ence, e tamén a mellora do operativo de prevención e distinción de lumes. Todas estas iniciativas serán presentadas no Parlamento, algunhas delas xa foron presentadas, todo co fin de loitar por un maior cuidado e prevención dos incendios nos nosos montes.